Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, domingo 10 de xullo desde do mes de Santiago, do mes do Apóstol. Bueno, o tempo está mellorando por Montevideo, polo menos non queda tanto frío. Está comigo Ana. Que tal, Ana? Hola, bons días. Non hai frío, pero hai unha humidade. Bueno, pero é unha boa mañán para empezar con música, ¿no? É Día do Pai. É Día do Pai. Bueno, felicitacións a todos os pais. A todos os pais. A todos os pais en esta audición especial. Veña, vamos a empezar. O día 15 de xullo de 1885, ás 12 do mediodía, morría Rosalía de Castro. Minutos antes, habíalle pedido a súa filla Alejandra que lle abrira as ventás, que quería ver o mar. Ese mar do seu destiño, ese mar destino da súa patria, o mar da saudade, o mar da néboa e das lendas. Rosalía tiña a paixón dos cancioeiros, o lirismo ardente dos xuglares, todo rompido baixo a éxida dos reis católicos que habían imposto o idioma de Castela sobre o verbo de Galicia. Veu despois o século de ouro e o seu contorno inmortal, pero Galicia, que había resistido ás huestes de Almanzor, tamén se resistiu a perder a súa fala. E aquela soedade de 4 séculos rompe o silencio sonoro e faise eclosión nos cantares galegos. Ese libro que fixo proa contra o tempo, porque era a Galicia das vivenzas íntimas, que cantaba as esperanzas que algún día serán realidade. A ela o pobo chamoulla Santiña, e tamén a Loca. Loca e santa debía de ser quen había tomado o seu pobo por espello e había deixado en el as palabras máis fundamentais da súa presenza e da súa esperanza. Nadie como Rosalía berrou a súa decisión de ser galega. E así, frente á garganta viril de Curros e o sentido telúrico de Pondal, ela foi a flor silvestre que impuxo a súa presencia no paisaxe galego. Foi a duende que buscou unhas palabras galegas o impenderable maxa do seu acento. Amigos, tense dito que Cantares Galegos é o mellor libro de Rosalía. Nós pensamos que o supera Follas Novas, porque foi escrito a través de todos os desterros. E se Cantares
é o obxeto e a alma inteira, Follas Novas é a ocasión e o motivo de ese canto. Destos dous libros tense dizo con xusticia que nada quedou alleo ao estro inspirado da Rosalía. Pero eso, desde eles, arranca o segundo renacemento de Galicia. Digámolo máis claro, son dúas obras maestras da literatura galega contemporánea, porque, por primeira vez, alguén consubstanciouse coa alma do pobo para exaltalo e redimilo, para crucificalo, porque en toda Rosalía hai algo de cruceiro. Por eso, o pobo fixo súa a poesía da artista, de Rosalía, sin preparación previa. 6 anos despois da súa morte, o 25 de maio de 1891, os seus restos foron transportados solemnemente ao convento de Santo Domingo de Bonaval, donde apousa baixo un mausoleo marmóreo. Deixaba aquel pequeno e aldeano cementerio de Andina, sensible e romántico, para entrar pola gloria dos claustros, monumentales das grandes tradicións. Pero ainda agardaba algunha sorpresa, porque cando abriron o cadaleito fúnebre, o seu corpo estaba incorrupto, os seus vestidos en perfecto orden, e o manoxo de pensamentos, que era a súa flor favorita, aínda estaban frescas. Milagro, terra e fe, sobre a fía tumba da máis grande poetisa de todos os tempos en Galicia. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amores te pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non che podo dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugar pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugar pequeno, amores hei de encontrar. Pola lúa, saudades, polas estrelas do ceo, memorias que te regale. Polo sol mándoche cartas, pola lúa, saudades.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Amigos, días pasados a contadora Elvira Domínguez Alonso, destacada membro da nosa colectividade, tomou posesión do cargo de delegada da Xunta de Galicia en Montevideo en un acto presidido polo presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e coa presencia do secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez Miranda, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, e o delegado da Xunta en Argentina, Alejandro López do Barro. Entre outras cousas, a contadora Elvira Domínguez Alonso dixo: Las funciones de la unidad administrativa de este cargo que voy a ocupar, según la norma de creación, se organizan en torno a 4 diferentes líneas de actuación básicas que son la atención a la ciudadanía gallega, el fomento de la lengua y la cultura de Galicia, el impulso a las relaciones económicas entre Galicia y Uruguay y la cooperación al desarrollo en el territorio. Este aspecto último seguramente habrá que redefinirlo porque nuestro país ha mejorado a nivel internacional y no aplica generalmente para cooperación, pero seguramente le encontraremos o le daremos contenido también a esta función. Para defender la galleguidad consagrada en la Ley 7 del 2013 de la Xunta de Galicia, es imprescindible contar con instituciones fuertes y para ello tenemos que lograr que ese orgullo que siente la primera y segunda generación de migrantes en nuestro país, en Uruguay, se transmita a las siguientes para que siga viva la llama del esfuerzo que hicieron esos gallegos y gallegas que cruzaron el océano un día soñando en poder crecer. Esta designación como hija de migrantes gallegos que lograron transmitirnos el amor y el respeto por Galicia, la tierra que en un momento dado tuvieron que dejar con mucho dolor para desarrollar sus sueños, así como por Uruguay, que fue la tierra que les brindó las oportunidades para que con trabajo y esfuerzo pudiesen crear una familia sólida y próspera, es para mí, además de un compromiso y responsabilidad, un sentimiento profundo que me conecta con mis raíces y me llena de orgullo. Bos días, moitas gracias. Bueno, a contadora Elvira Domínguez, que acaban vostedes de escoitar, ten un largo historial como presidente da Unión de Empresarios Galegos de Uruguai, pero tamén como directora do Banco de Previsión Social, que foi representando as empresas. O presidente da Xunta destacou o feito de que Elvira é unha persona moi respetada en este país, en Uruguai, e que tamén conta con un sentimento de galeguidade patente. Estamos ao teléfono coa contadora Elvira Domínguez Alonso. Moi bons días, Elvira, e felicitacións. Muy buenos días, Tony. Un abrazo a toda a la audiencia de Sempre en Galicia. Elvira, gustaríanos que nos explicaras un pouquinho cal é concretamente a responsabilidade que recae sobre vostede como delegada da Xunta de Galicia aquí en Montevideo, en Uruguai. Perfecto. Bien,
Bueno, este cargo está creado, obviamente hay una norma, una ley que lo crea y estableció en su momento funciones muy precisas. La primera es la atención a la ciudadanía gallega, en todo sentido. Por otro lado, y en el mismo nivel de importancia, el fomento de la lengua y la cultura de Galicia, que ahí hay mucho, se viene haciendo mucho, pero también hay más para trabajar. Y hay dos objetivos que de pronto han estado un poquito más relegados, que son el impulso a las relaciones económicas entre Galicia y Uruguay, que hay que profundizar el trabajo en ese sentido, y la cooperación al desarrollo en este territorio, o sea, en el país. ¿Qué pasa? A nivel internacional, cuando se habla de cooperación al desarrollo, hay parámetros basados en el PIB del país. Y como el Producto Bruto de Uruguay ha crecido, en general no calificamos para determinadas ayudas internacionales. No obstante ello, vamos a ver cómo de alguna manera podemos darle contenido a este objetivo que también marca la ley. Básicamente es eso en lo que tenemos que trabajar. Elvira, tamén se falou moito, ou está falando moito a Xunta de Galicia no feito do retorno, de que a xente xoven, fillos e netos de galegos que queiran volver a Galicia, pois que a Xunta abre as mans e teñen axudas alá. Como ve usted ese retorno xa de outras xeneracións de galegos? Bueno, hay algo en lo que Galicia tiene, yo creo que es bastante inédito, ¿no? Hay otras colectividades que se hubiesen esmerado y preocupado por mantener la galleguidad. De hecho, hay una ley, la Ley 7 del 2013, que procuró de alguna manera mantener vivo ese espíritu de la galleguidad. Basado en eso y teniendo en cuenta que los individuos tenemos, algunos más, otros menos, una vocación de buscar espacios, y a veces los países no le brindan esas oportunidades, como pasó en la década del 40, 50 con Galicia, y hubo gallegos que tuvieron que emigrar. Hoy lo que Galicia se plantea es, bueno, si en América hay gente que quiere hacer un camino de retorno, le vamos a abrir los brazos y los vamos a apoyar, porque se sabe que es una experiencia fuerte, traumática, y que a veces no alcanza con la buena voluntad, sino que se necesita contención. Es en ese sentido que hay programas que tienen que ver con apoyo para iniciar emprendimientos. También en algunos casos se apoya económicamente cumpliendo determinados requisitos para los primeros meses contribuir con el arrendamiento. También si lo que se traslada es una familia con hijos, el apoyo es mayor. Y lo que se está pensando ahora es en un asesoramiento, digamos, de tipo fiscal, para evitar que cometan errores, porque en ocasiones vienen con la ilusión de emprender un negocio y después se encuentran que la realidad los supera. Así que es en ese sentido que lo está haciendo Galicia, para darle una mano a quien quiera. Quien quiera venir sabe que va a tener un apoyo. ¿Cuál es el fondo de esta política? Una demografía envejecida, que también nos pasa en Uruguay, ¿no? Uh-huh. Hay otros países que tienen mucha gente joven, como Brasil. Argentina y Uruguay se caracterizan también por tener una pirámide demográfica parecida a la de Galicia, muy envejecida, pero y eso le va a hacer bien. Si vienen jóvenes, si vienen matrimonios, obviamente le va a mejorar la pirámide demográfica. No tema que vostede manexa moi ben, que conoce moi ben, que é o empresariado, ten algún proxecto especial de achegamento entre Galicia e Uruguai, Elvira? En este momento desarrollado todavía no, solo para los retornados, pero sí es el tercer punto dentro de los objetivos que tiene la delegación de la Junta, ese impulso a las relaciones económicas. Y es en ese sentido que vamos a trabajar. Tuvimos oportunidad esta semana de contactarnos también con el cónsul de Uruguay en Galicia, el señor Ramiro Rodríguez, una persona joven, muy activa, que quiere fortalecer los lazos. La verdad es que el mundo
tiene que pensarse como un espacio abierto de ida y vuelta, un puente donde podamos mejorar, el mercado de las empresas. Y el cónsul está abierto también a apoyarnos en ese trabajo. Ahí capaz que, mucho más que la Junta, lo que tenemos es que manejarlo por otros canales, pero obviamente dentro de las funciones, porque es una función específica. Volviendo al punto, no hay nada hoy, tenemos que crear y desarrollar ese punto. ¿Tuvo alguna reunión coa conselleira do Mar, con Rosa Quintana? Estuve con ella participando de eventos, pero ya quedamos de que vamos a entablar contacto muy pronto porque, según me dijo, habría temas para desarrollar, pero no profundizamos en nada. Digo esto, Elvira, porque o mar ten moito que ver tanto con Galicia como con Uruguai, verdad? Sobre todo o tema da pesca. Sin duda, y en cuanto ao secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez, tuvo con él tamén, trataron algún tema? Sí, con Antonio estuvimos con Alejandro López Dobarro también, y no, lo que eran días de fiesta aquí en Galicia, porque se estaba celebrando la Galicia Exterior, que me encantaría poder hablar de ello, porque me impresionó, fue sentir la galleguidad a lo largo y ancho del mundo, y no quisiera terminar la entrevista sin hablar de ello. Pero eran días de fiesta, con lo cual estaban todos muy abocados a esa tarea de atender a los más de 800, casi 1000 gallegos que concurrieron a Santiago de Compostela para celebrar esta fiesta. Y de lo que hablamos fue de estas funciones, y bueno, hicimos el acto de nombramiento y vamos a después profundizar en los puntos. Elvira, moitísimas gracias por atendernos. Queremos que sepa que aquí vai estar sempre en Galicia, vai estar a súa disposición en todo o que teña que ver con Galicia, Desexámoslle moitos éxitos. Quere falar de algo en especial? Gracias, Tony. Sí, dos puntos. Uno, que en el 2027, o sea, en el año Jacobeo, se va a celebrar, como este año, la fiesta de la Galicia Exterior. Hay que estar atentos, es una experiencia que todo gallego debería vivir. Ver 31 grupos de danzas recorriendo las calles de Santiago, bailando en las plazas. Qué bonito. Es como, no sé, un mimo al alma, una cosa de verdad que era para llorar casi en cada esquina, de emoción y de alegría, y de ver cómo de Brasil, de Suiza, de Uruguay, de Venezuela, de Panamá, de Cuba, teníamos gente por allí, Panamá no, de México, de Cuba, recorriendo las calles y cantando. Fue precioso. Y después un mensaje, que se acerquen quienes tengan interés de hacer el camino gracias a los reencuentros del Jacobeo, los mayores de 65 años, porque hasta el 22 de julio ese programa está abierto, así que se acerquen a las oficinas en Río Negro y Maldonado y consulten por este programa para mayores de 65 años. Bueno, Elvira, éxitos nesta nova xestión, e aquí conte con nós para todo o que faga falta, para toda a comunicación cos galegos, Moitísimas gracias e que teña un bo retorno aquí á patria. Muchísimas gracias, Tony, y un saludo a toda la audiencia de Sempre en Galicia. Gracias, Elvira. Era unha noite de lúa, era unha noite clara, eu passaba polo río da volta da muiñada. Topei unha lavandeira que lavaba o par da agua, ela lavaba no río e unha cantiga cantaba. Moza que eres do muiño, moza que vas pola estrada, axúdame a retorcer miña sábana lavada. Na, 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 ai, na, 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 na.
moza de sangue deixara. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Na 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 na, ai na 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 na. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, amigos, vamos cas novas de Galicia. Empezaremos por esta porque é a máis importante. A Real Academia Galega acaba de dedicar o Día das Letras Galegas 2023 ao escritor e ensayista Francisco Fernández del Riego. Paco del Riego é un vello conocido de sempre en Galicia que mandou moitas veces os seus comentarios a esta radio, a esta emisora, a esta audición, incluso por medio de casés que se foron perdendo por mor do tempo. Felicitamos moitísimo a esta decisión da Real Academia Galega de dedicarlle a Paco Fernández del Riego o seu día que o ten ben merecido. Agora sí, as novas que nos traen as compañeiras de sempre en Galicia. A festa do pulpo de Carballiño xa é de interés turístico internacional, Ana. Sí, a Secretaría de Estado de Turismo do Goberno Central anunciou a declaración da festa do pulpo de Carballiño como de interese turístico internacional, a máxima declaración en relación a un evento festivo. O anuncio chega tras 60 anos de celebración e súmase a outros veteranos eventos do verán galego como a Festa Vikinga de Catoira, o Entroido de Xinzo de Limia, a Festa do Albariño ou o San Xoán da Coruña. O que sorba en Galicia son festas. Bueno, no, pero a Festa Vikinga de Catoira é moi bonita. O Festival Zona da Zanfona recupera os cursos de información. De formación, si o Festival Zona da Zanfona volta a Rianxo na súa 18ª edición. Como novidade desta xeira, o certame publicou unha colección de 5 videos con concertos de balde. A cita tamén mantén a xuntanza de escolas de Zanfona e recupera, logo de 2 anos, os cursos de aprendizaxe.
Entre os días 8 e 10 de xullo, ata hoxe, puideron verse na vila recitais do virtuoso italiano Francesco Giusta, do proxecto portugués de Pedro Viana e Joao Martins e do espectáculo Arredor da Roda do coro histórico Cantigas da Terra, con interpretacións musicais en lugares patrimoniais do concello. Bueno, Ayla Lelo obtén o segundo posto no Eurovisión das cancións compostas por ella. Por inteligencia artificial, sí. Bueno, parece que estamos así sempre relegados ao segundo posto no Claro. que ten que ver con Eurovisión. Galicia ficou ás portas de obter a vitoria no Festival de Eurovisión das cancións compostas por inteligencia artificial. A final da edición 2022 celebrouse este mércores en Liexa, en Bélxica, e Ayla Lelo, o tema creado polo equipo posto en marcha pola empresa compostela Cecubo, ficou en segunda posición, só por detrás do equipo tailandés de Javoy Hanoi. Iso sí, a peza galega foi a máis votada polo público, mentres que o equipo tailandés quedou sexto no voto popular, pero o voto do xurado, ao igual que sucedeu no Festival de Benidorm coas Tanxugueiras, foi decisivo e deulle a vitoria á canción gañadora, mentres que a proposta galega quedou cuarta na votación do xurado. Primeira no público, cuarta no xurado. Ti sabes, Ana, que durante miles de anos os secadoiros de Congrio existiron en Galicia. Bueno, agora Sí. o goberno puxolle unha multa que eles non, que os mariñeiros non poden pagar por ter eses secadoiros de Congrio, algo que foi toda a vida. E aquí a nota, Muxía propón a creación dun museo para salvar eses secadoiros. Sí, a Pedriña, en Muxía, acolle orgullosa un dos derradeiros secadoiros de Congro da Península Ibérica, unha tradición artesanal que está a piques de desaparecer ao non cumprir coa regulamentación de hixiene e seguridade alimentaria. O Concello levará ao vindeiro pleno a súa conversión nun centro de interpretación para impedir o esquecemento dunha técnica empregada durante centos de anos na localidade. É o que eu che dicía, Sí. miles de anos e agora, claro, por mor da modernidade, de que dá olor e todo iso, bueno, Claro, hai que buscarlle a volta, verdad? Hai regulamentacións que teñen que ver coa hixiene, pero bueno, a Muxía propón entón que no seu lugar fose creado un museo. Bueno, levamos 4 décadas de normativa do idioma Así galego, é. non? O 3 de xullo de 1982, a Real Academia Galega e o Instituto da Lingua Galega aprobaron en sesión conxunta as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, unha normativa que, sen grandes cambios, funcionou nas últimas 4 décadas e ficou establecida como a de uso oficial. As normas aprobadas hai agora 40 anos buscaban asentar definitivamente a maneira en que o idioma galego era escrito e falado no seu rexistro formal, despois dunha década de propostas sucesivas. 40 anos. Eso é o que está facendo xustamente o Patronato da Cultura Galega, non? Intentando que esa cultura, que estas normativas cheguen tamén ao mundo da emigración. Vamos a escoitar a Starot, nunha canción preciosa. Que tento o sol, que tente o ceo azul, que tente o ser que garda tanta luz, que tes no teu corazón miña terra galega, que cando a alba chega síntome preso no teu esplendor. Que foi o pintor que uniu co seu pincel toda unha cor verde sobre a tua pel? Quen dibuixou as rías da tua paisaxe? Quen puso na tua liñaxe a vida errante do afiador? Soy despois do crear que ten esta terra que me ven nacer. Soy despois do poñer a cor e a luz que
Bueno, vamos agora a comentar do patronato algo, non? Os cursos están marchando, non? Os cursos están marchando estupendamente, de xeito presencial, outros de forma... Sí. Coas dúas presentacións, tanto presencial como por Zoom, e outros por Zoom. Así que, bueno, temos todo para todos os gustos. Pero o que queremos agora dicir é que este venres, o vindeiro venres, próximo venres 15, ás 19 horas, ás 7 da tarde, teremos no patronato a presentación dun espectáculo biográfico sobre Rosalía, sobre a nosa escritora, chamado Eu, Rosalía. Trátase dunha presentación do grupo de teatro do patronato con moitísimo traballo de parte de todos os que participan, que está precioso. Eu seino porque vin o ensayo, así que podo dicir a todos que vayan a esta presentación teatral porque vai estar preciosa. O día venres, próximo venres, ás 7 da tarde. Eu, Rosalía. Moi ben. Bueno, vamos a música outra vez, sí? Sí, temos que dicir tamén que estamos no mes de Galicia, entón o patronato está tamén na organización de outras actividades para completar o que este mes de Galicia, que teñen que ver co día 25 de xullo, Día da Patria Galega, ademais, o mesmo día, imos inaugurar unha mostra da produción bibliográfica do doutor Zubillaga Barrera, Carlos Zubillaga Barrera, e ao mesmo tempo, ese mesmo día 25, o día da inauguración, vai dar unha charla sobre o que foi a impronta da emigración galega en Uruguai. Todas as charlas de Zubillaga sabemos interesantes que son, además amenas, porque ademais de interesantes son moi amenas, dá gusto escoitalo. Así que idevos preparando tamén para o día 25 e finalmente para rematar o mes de Galicia, o día 31 teremos novamente, logo de 2 anos de pandemia que impediron que se realizase a misa, temos a misa en galego na Catedral Metropolitana de Montevideo. Que do pai Aurelio, Ana, sabes algo? Bueno, non estaba moi ben de saúde. Non vai ser el quen a misa xa a última vez tampouco foi o pai Aurelio, pero bueno, está así. Aí está a cousa. Sí, o día 31 a misa, o día 31, e o 25 a charla de Zubillaga no patronato. Exactamente, así que temos un mes de Galicia con importantísimas actividades, todas moi boas. Este venres, recordade, ás 7 da tarde a presentación organizada polo grupo de teatro do patronato de este biográfico, chamado Eu, Rosalía. Logo, o 25, agardamos a todos no patronato para a inauguración da mostra e charla do doutor Carlos Zubillaga Barrera, e finalmente rematamos o mes coa misa en galego o día 31. Moi ben. Vamos á música. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde meu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiñado meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amouriñas da silveira que lle daba o meu amor, caminiños antro un millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vin, deixo amigos por estranos, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, ir viñas do Campo Santo, onde meu pai se enterrou,
terriñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Xa sollan lonxe, máis lonxe, as campanas do pomar. Para min ai coitadiño nunca máis han de tocar. Xa sollan lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor. Voume soio sin arrimo, miña terra, adiós, adiós, adiós. Tamén queridinha, adiós por sempre quizás. Digo este adiós chorando desde a beiriña do mar. Non olvides, queridinha, si morro de soidade, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre, atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo, en 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre, teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, no nos corruncho de hoxe. Vamos a falar de algo tan tradicional, algo moi tradicional en Galicia, sobre todo en algunha parte de Galicia. Sí, ¿verdad? en Sabucedo. Eu non estiven nunca nesta tampouco. Noutras festas, sí, como a de Catoira, por exemplo, a festa dos vikingos. Sí, tamén tuve en Catoira. Estiven ali, pero nesta non. Bueno, vamos a falar da rapa das bestas de Sabucedo, exactamente. A quen Manolo Rivas chama os homes e os fillos do vento, ¿no? Os fillos do vento. Os fillos do vento. Un término de Manolo Rivas. A ver, vamos a empezar. Falamos desta festa hoxe porque justamente ten que ver, esta festa dase nestes días. Claro, nestes sí. días. A primeira semana de xullo. Nesta primeira semana de xullo ten lugar en Sabucedo, en Pontevedra, unha festa de interese turístico internacional, a Rapa das Bestas. Unha festa na que, o dicir do escritor Manuel Rivas, cuentan a la par los seres humanos y los seres más portentosos del monte, los hijos del viento. Qué bonitas, qué bonitas. Os fillos do vento ven sendo os cabalos. Os cabalos. Claro. Contame máis dese curro, contame. Sabucedo é unha localidade pequeniña, é increíble que teñan esta festa tan importante. Claro, sí. 60 habitantes ten hoxe Sabucedo. Pero son capaces de manter viva esta tradición, na que na primeira semana de xullo, veciños e visitantes suben ao monte a buscar as manadas de cabalos para enfrontarse logo corpo a corpo, os homes e as bestas,
para cortar as crins dos cabalos. Pero antes de subir ao monte, na busca das bestas, todo comeza con unha misa de alborada na que se pide protección a San Lorenzo para os homes e, como non, tamén para os animais. Exacto. As bestas son cabalos da chamada pura raza galega, que viven nos montes galegos. Tamén reciben o nome de cabalo galego de monte ou cabalo galaico. En Sabucedo reciben o nome de bestas. Son de carácter manso sí. e, segundo a creenza popular, son unha herdanza dos celtas. E temos unha lenda. Hai unha lenda que conta a orixe da tradición da rapa. A ver, cal é? Esta lenda di, hai moito tempo, unha gran peste devastou a comarca. Nese intre, dúas irmás ofreceron dúas bestas a San Lourenzo, patrono da parroquia, se as protexía da peste. As vellas foron refuxiarse a unha casiña preto do pobo, e cando rematou a peste cumpriron a súa promesa, dándolle ao cura dúas bestas que, co pasar do tempo, foron multiplicándose de xeito salvaxe no monte. Pero hai máis, hai máis. Algúns elementos parecen dar conta de que este episodio realmente existiu. Por exemplo, hai unha carballeira a 1 kilómetro aproximadamente do pobo que leva o nome de Carballeira das Vellas, no que os arqueólogos atoparon os restos dunha antiga casiña que podería corresponder á casiña na que se refuxiaron as vellas irmás. Sexa como sexa, ali está a lenda e ali está esta festa de interese turístico internacional que por estes días están celebrando en Sabucedo. A ver, contanos máis. O que sí está documentado, eso sí está documentado, é a existencia de varias pestes na comarca. Unha delas, a peste bubónica, que asolou a zona no ano 1567, está descrita nun documento que se conserva na Catedral de Santiago de Compostela. A ver, pode ser, as pestes, existiron varias pestes, verdad? Entón, non se sabe se é lenda ou se a veces apóianse en algún feito claro, sí. real, verdad? A festa remata en verbena, con moita música, actuación de gaiteiros, pandereteiras e na súa edición deste ano 2022 contarán coa presenza do grupo Treixadura. Que cousa, Treixadura sempre está apoiando a cultura galega, con todo o que hai, elas aí pois están. Ali estarán este ano na rapa de... Faltouche que decir que onde hai festa e onde hai verbena tamén hai comilonas, non? Bueno, sí, eso, bueno, va de seu, non? Comida sempre. E xa que falamos de Treixadura, escoitamos agora, entón, un tema deste exitoso grupo, Treixadura. Pois a ver, vamos a escoitalo. Manuel Menor quedando
Bueno, amigos, recordade estas dúas ou tres datas, Ana. Sí, en primeiro termo, o que teremos este vindeiro venres a 7 da tarde, o biográfico Eu Rosalía, presentado polo grupo de teatro do Patronato. E quero chamar a todos a que nos acompañen neste acto, nesta actividade, non só porque vai estar moi boa, asegurovolos, senón tamén porque é importante apoiar todas estas actividades que se fan no Patronato desde os distintos obradoiros. Todos os obradoiros teñen actividades, espectáculos que presentan. É importante que uns apoien aos outros tamén, porque todo implica moito esforzo, moito traballo. Non é só dos que participan activamente presentando a actividade, senón tamén moita xente por detrás, porque hai unha escenografía, porque hai xente que fai a difusión, porque hai xente que prepara os materiais para a difusión. É porque hai xente que estudia os temas, porque claro. Moitísimo, entón claro. É un esforzo que vale a pena apoiar. Bueno, nesta oportunidade ten que ver co grupo de teatro, e xa sei que dentro de pouquiño teremos un espectáculo do obradoiro de contacontos e tamén do obradoiro de declamación. Cada un está traballando no seu. Entón, invitamos a todos este venres ás 7 da tarde, Eu Rosalía no Patronato. Bueno, recordar, logo para rematar o mes, o día 25, porque xa teñen que poner ali na axenda, o día 25 Patronato para a charla de Zubillaga Barrera, e o día 31 a misa en galego, que non ten que ver só cunha cuestión religiosa, senón que ten que ver coa reivindicación do uso do idioma galego en distintos ámbitos que sempre defendeu o Patronato, neste caso concreto na liturxia. O noso agradecemento á contadora Elvira Domínguez, nova delegada aquí en Montevideo da Xunta de Galicia, por atendernos coa deferencia que ten acostumbrada. Gracias a todos, amigos. Esperamos o domingo ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia. Que pasen unha moi boa fin de semana. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.